Estamos feitos de átomos que son as unidades fundamentais de toda a materia. As persoas temos un 65% de oxígeno, un 18,5% de carbono, un 9,5% de hidróxeno, un 3% de nitróxeno e o resto está formado por calcio, fósforo e outros elementos. Todo o que somos e todo o que existe está feito de átomos. Os átomos proceden principalmente do Big Bang, que tivo lugar fai uns 13.800 millóns de anos, cando o universo era moi quente e denso. Neste momento formáronse os primeiros átomos, moi simples, como o hidróxeno e o helio, nun proceso denominado nucleosíntese primordial. Do espectro dunha estrela podes obter varias propiedades da estrela, como a composición química. Mediante as liñas de absorción do espectro podes identificar os átomos presentes na atmosfera estelar. Temperatura superficial. A distribución das cores e as características das liñas espectrais permiten estimar a temperatura da superficie estelar, densidade e presión. O ancho e intensidade das liñas espectrais ofrecen información sobre a presión e densidade na atmosfera da estrela. Gravidade superficial. A partir do perfil das liñas espectrais calcúlase a gravidade na superficie da estrela, que está relacionada coa súa masa e raio. Velocidade. A través do efecto Doppler, o desplazamento das liñas espectrais permiten calcular se a estrela se está chegando ou afastándose de nós e a súa velocidade. Fixamos este diagrama HR. Serve para representar a relación entre a luminosidade ou magnitude absoluta dunha estrela e a súa temperatura efectiva. É unha ferramenta fundamental para comprender a evolución das estrelas. O eixo vertical I representa a luminosidade ou a magnitude absoluta. Os valores aumentan cara arriba. O eixo X representa a temperatura efectiva ou o tipo espectral. Temperatura diminúe de esquerda a dereita. Secuencia principal. A banda diagonal donde se atopa a maioría das estrelas, incluída o noso Sol. Son estrelas que están a fusionar hidróxeno nos seus núcleos. Vai dende as estrelas masivas e quentes na parte superior esquerda ata as ananas vermellas, frías e escuras na parte inferior dereita. Estas son as xiantes vermellas. Situadas por riba da secuencia principal, son estrelas que esgotaron o hidróxeno do seu núcleo e expandiron as súas capas exteriores arrefriando a súa superficie. Esta é unha superxigante vermella. Na parte superior do diagrama, as estrelas máis masivas e luminosas de todas están cerca do final das súas vidas. E estas son as ananas brancas. Situadas na parte inferior esquerda, son estrelas pequenas, quentes e con moi pouca luminosidade. O núcleo que queda despois do que unha estrela como o Sol perda as súas capas externas. O Sol ten varias capas principais. Núcleo. Parte central onde se xera enerxía por fusión nuclear. Zona radiante. Transfire a enerxía do núcleo cara fora principalmente por radiación. Zona convectiva. O calor móvese por correntes convectivas de gases quentes e fríos. Fotosfera. A superficie visible do Sol onde emítese a luz que vemos. Cromosfera. Capa de gases máis quente que a fotosfera, visible como anel durante eclipses. Coroa. Capa externa moi quente que se estende moito no espazo e forma un halo brillante nos eclipses. Xigante vermella. É unha estrela de masa baixa ou intermedia que esgota o hidróxeno do seu núcleo e comeza a fusionar helio nun núcleo cada vez máis quente e denso, mentres que o hidróxeno que queda fúndese nunha casca ao redor do núcleo. Esta fusión de helio no núcleo xera elementos máis pesados, xeralmente carbono e oxígeno. Nunha xigante vermella, o núcleo da estrela xa esgotou o hidróxeno e contraeo, aumentando a temperatura e presión. Ao seu redor aparece unha capa onde o hidróxeno segue fusionándose en helio pero fora do núcleo. O núcleo de helio inerte comeza a fusionarse ao chegar a 100 millóns Kelvin, iniciándose o proceso triple alfa, que fusiona o helio en carbono. Este núcleo de carbono está rodeado dunha capa que queima hidróxeno e xera helio, o que fai que a estrela se expanda e arrefría a súa superficie. Así, na estrutura da estrela atopamos núcleo central, fusión de helio en carbono, proceso triple alfa. Primeira capa arredor del, fusión de hidróxeno en helio, capa de hidróxeno en combustión.
Capas externas, máis frías e estendidas debido á expansión da estrela. Unha superxigante vermella é unha estrela masiva que atravesa unha fase avanzada de evolución estelar caracterizada por capas interiores con procesos de fusión de elementos cada vez máis pesados. Na fase final da evolución, o núcleo está composto principalmente por ferro, que non libera enerxía ao fusionarse. Capas concéntricas de fusión. Alrededor do núcleo de ferro existen capas onde se fusionan secuencialmente elementos máis leves. Capa de fusión de silicio. Capa de fusión de xofre, argón, cromo, etc. Capa de fusión de carbono. Capa exterior onde se fusiona hidróxeno. Envolvente moi estendida e fría, principalmente de hidróxeno e helio, onde a densidade é moi baixa e se producen fortes ventos estelares que perden masa. Desde o Big Bang e desde diferentes procesos que ocorren nas estrelas, os átomos que forman proceden do universo e algún día todas e todos volveremos a formar parte dunha preciosa nebulosa.